As células son as unidades vivas máis pequenas dun organismo. Todas as células teñen tres cousas en común, independentemente do tipo de célula que sexan. Todas as células teñen unha membrana celular que separa o interior da célula da súa contorna, o citoplasma, que é un líquido xelatinoso, e o ADN, que é o material xenético da célula. Hai dúas grandes categorías de células. A primeira categoría é a das células eucariotas. Teñen núcleo ou presentan orgánulos celulares. As células eucariotas son células complexas avanzadas como as que se atopan en plantas e animais. A segunda categoría son as células procariotas. Non teñen núcleo nin orgánulos con membrana. Teñen material xenético, pero non está contido nun núcleo. As células procariotas son sempre organismos unicelulares, como as bacterias. Que son os orgánulos? Os orgánulos son as estruturas especializadas da célula que teñen unha función específica. Comecemos polo núcleo, o centro de control da célula. O núcleo contén o ADN, ou material xenético. O ADN ordena o que a célula ten que facer e como o vai facer. A cromatina é a estrutura enleada e estendida do ADN que se atopa dentro da membrana nuclear. Cando unha célula está lista para dividirse, o ADN condénsase en estruturas coñecidas como cromosomas. O núcleo tamén contén un nucléolo, que é unha estrutura onde se fabrican os ribosomas. Despois de que os ribosomas saian do núcleo, terán a importante tarefa de sintetizar ou fabricar proteínas. Fora do núcleo, os ribosomas e o resto dos orgánulos flotan no citoplasma, que é unha substancia xelatinosa. Os ribosomas poden vagar libremente polo citoplasma ou estar unidos ao retículo endoplasmático, ás veces abreviado como RE. Hai dous tipos de retículo endoplasmático: o retículo endoplasmático rugoso, que ten ribosomas adheridos, e o retículo endoplasmático liso, sen ribosomas adheridos. O retículo endoplasmático é un conduto envolto por unha membrana para transportar materiais como as proteínas sintetizadas polos ribosomas. As proteínas e outros materiais saen do retículo endoplasmático en pequenas vesículas, onde as recibe o aparello de Golgi. A medida que as proteínas se desprazan polo aparello de Golgi, convértense nun elemento máis da estrutura da célula. A medida que as proteínas se desprazan polo aparello de Golgi, personalízanse en formas que a célula poida utilizar. O aparello de Golgi fai o ensamblado das proteínas en formas utilizables ou engadindo outros materiais sobre elas, por exemplo, lípidos ou hidratos de carbono. As vacuolas son estruturas con forma de saco que almacenan diferentes materiais. Nesta célula vexetal, a vacuola central almacena agua. Volvendo á célula animal, verás un orgánulo chamado lisosoma. Os lisosomas son os recolectores de lixo que recollen as partes celulares danadas ou desgastadas. Están cheos de enzimas que descompoñen estes refugallos celulares. A mitocondria é un orgánulo que é a central de enerxía das células animais e vexetais. Durante o proceso chamado respiración celular, as mitocondrias fabrican moléculas de ATP que proporcionan a enerxía para todas as actividades da célula. As células que precisan máis enerxía teñen máis mitocondrias. A célula mantén a súa forma a través do citoesqueleto. O citoesqueleto inclúe os microfilamentos, que están feitos de proteínas, e os microtúbulos, que son tubos ocos e delgados.
Algúns organismos, como acontece coas plantas, son fotoautótrofas, é dicir, que capturan a luz solar para obter enerxía, e para iso contan con células cun orgánulo chamado cloroplasto. No cloroplasto é onde se realiza a fotosíntese. Son verdes porque teñen un pigmento verde chamado clorofila. As células vexetais tamén teñen unha parede celular por fora da súa membrana celular. Isto permite dar forma, soporte e protección á célula vexetal. As células animais nunca teñen unha parede celular. Hai moitas outras estruturas únicas que só teñen algunhas células. Vela aquí algunhas delas. Nos seres humanos, por exemplo, o tracto respiratorio está revestido de células que teñen estas proxeccións microscópicas en formas de pelo que poden moverse de xeito ondulatorio e chámanse cilios. Esta característica axuda a atrapar as partículas inhaladas no aire e expulsalas ao tusir. Outra característica única nalgunhas células son os flaxelos. Algunhas bacterias teñen flaxelos. É unha pequena cola que pode axudar a unha célula para moverse ou impulsarse. A única célula humana que ten un flaxelo é o espermatozoide. En resumo, lembra que as células eucariotas son células vexetais e animais cun núcleo e orgánulos envoltos por unha membrana, mentres que as células procariotas son organismos unicelulares sen estas características. Todas as células teñen unha membrana celular, citoplasma e material xenético. E aínda que só as células vexetais teñen cloroplastos, tanto as células vexetais como os animais teñen mitocondrias.